offers really friendly. All our staff will make you laugh, so grab your things, come on, get ready. So won't you come and look around? There's lots to do, go use the gym or have a swim, enjoy the view. Then come and eat, the kitchen smells are so sublime. The special spider's legs with cockroach eggs ready to slide. And if you want a little entertainment, we got plenty to suggest. The lounge is comfy, the music's funky, and our DJ, he's the best. So won't you come ring our bell and bring your friends as well. There's lots of fun for everyone in the Zombie Hotel. Bos días, Libis. Xa marchades para a escola? Sí, hoxe imos dar as capitais do mundo en coñe. Veña, pregúnteme o que queira. Non me gusta ver uns pequenos zombis mesturados con eses humanos. Volva aquí! Quieto, solta iso! Non sexas malandrín! Digo-che que o soltes dunha vez! Belvedere, andas outra vez facendo trasnadas. Deixa que te colla, que non chan volver quedar ganas. Non corras. Mirade pra aquí. Xa, que é iso? Que vai ser? É unha... Oh, era unha maleta. Sei que a marcha de viaxe, coronel. Non, desta marcho para sempre. A dama Fedora rexeitoume outra vez. Ata outra, coronel. Ana! Por que? Non o podemos deixar chorando así, Fungus. Podemos estar. Queres te mover, Maggot? Imos chegar tarde á escola. Coronel, que lle fixo a dama Fedora? Me pregunta yo. Díxenlle se quería ser a miña parella no baile anual de Demos. E díxome que prefería ir cun calcetín cheo de queixo. E tamén me dixo que era un zampallón aburrido que sempre está nas merdas. Veña, que ainda imos perder o autobús da escola. Non, temos que facer algo para axudarlle. Vou che dar uns azoutes no cu. Fedora! Volva aquí. Pero dama Fedora, non podería ser algo máis amable con él? Despois de todo, é só unha noite. Non, é un zoupón aburrido e berrón. Basto, arrogante, fachendoso, torpe, fedorento. E por riba cheira yo alento que confunde. Daquela tampouco está tan mal. Pero aparte diso, que defecto é o que lle ve? Home, algo de mágoa debía che dar. Por que? Ai, Fungo. Vale, de acordo. Se así quedas contenta, vou ver se a San se lle ocorre algunha idea. Oh, el San. Que foi? Seguro que ti o sabes. Como se consegue unha cita? Unha cita? Hola, Fungus. Oh, hola, que tal, Zoe? Ah, xa entendo. O que queres é sair con Zoe? Non, claro que non. O que pasa é que teño un amigo que quere sair cunha... É que verás, é que... Fungus está por Zoe. Fungus está por Zoe. Miren que enredo me metiches. Agora pensa que eu... Me
mellor pregúntolles a papá e mamá. Ai, vaya polas ánimas. Pobre coronel. Entón, por que non recorre a unha axencia de contactos? Que é unha axencia de contactos, papá? Pois é unha especie de... A ver, unha axencia de contactos ven sendo... É un servizo que pon en contacto a persoas que andan buscando parella. Ai, mira ti. Quitaches moda boca, querida. Boa idea. Pero, onde podemos atopar unha? Na Arañeira Mundial, por suposto. Vamos alá. Queres unha bichoca, miña paifoca? Oh, son as máis noxentas que comín na miña vida. A ver, axencias de contactos. Vaya, mira, hai unha na nosa cidade. A Axencia de Contactos Corazóns Contentos. Daquela, só temos que cubrir o formulario. E o coronel terá a súa cita. Nome, coronel, anos... Pois andará xa aí polos 180. Xa. Mellor poñolle 35. Ocupación... Estar nas berzas todo o día. Oficial do exército retirado. Axencia de Contactos Corazóns Contentos. Que tiña de malo seguirmo roubando bancos? Era un xeito decente de gañar a vida deshonradamente. Acouga, Percy. Isto é un engado. Non hai xeito mellor para coñecer xente con máis cartos camiolos. Xa, en teoría. Pero aínda non picou ninguén, Selwyn. Por que non argallamos un bo atraco a un banco? Entramos, coñemos os cartos, saímos e non pispás traballo feito. E deixamos este sitio, que só nos dá gastos. Ten un correo novo. Percy, parece que xa picou alguén. Ay. Estás dicindo que me buscastes unha cita? Botella culpa a Maggot, non a min. Como estaba tan triste polo da dama Fedora, fixémolo para animalo. Pois, conseguístelo, rapaces. Cando vai gozar ese raio de sol da mañá do prazer inestimable da miña compaña? Pois quedamos en que ia vir por aquí esta noite. Maggot pensou que lle agradaría unha cea con candeas aquí no hotel. ¡Ay, estupendo! ¡Moi boa idea! Para unha ocasión como esta, teñome que poñer presentable. Non lle ha levar máis dun ano ou dous. A ver... Non, este non. Non, non me serve. A ver, este outro de aquí... Non, é moi grande. Tampouco, este é moi pequeno. Xa está, iso é... Podedes baixar á cociña e dicirlle ao chef que prepare algo especial para min e a miña rosiña silvestre. E a querer comida humana. Vomitivo. A ver, oi, o señor chef. Que é o que queredes? Falar con vostede do menú da cea do coronel. Deixade, mamín. Hai suflé de lesmas, seguido de suprema de boitre con vermes á grega, e para rematar mus de caca de rato. Que vos parece? Coiro. Que delicioso soa. Xa, pero o caso é que o coronel ten unha invitada. E penso que vai preferir algo de comida humana. Comida humana. ¡Odio a comida humana! Non abonda. Fungos.
Non, a colección de ollos de piraña non lle dou. Ollos de piraña. Fungos, non. Vale, de acordo. Caca, só se fai comida humana, chef. Moi ben. Tenemos que ir á cidade polos ingredientes. Veña, Wilson, imos a te... Esperta, que imos a tenda, Wilson. Non me ver, que non estou xordo. Xaque. Adiante. ¡Tochón! Coronel. Xusto. Como saben, hoxe teño unha cita cunha moza e vinlles pedir consello tocante ao atavío que debo lucir. Que lles parece? Campo ben ou non? Que sitio máis horrible. Xa chegamos. Aquí ao lado hai unha florería. Imos por unhas flores para a mesa do coronel. Dixo flores. Que será o seguinte? Veña, Wilson. Que queren que lles poña, cabaleiros? Miren, por aquí temos un xamón e queixos deliciosos. Ou, como alternativa, varias clases de peixe afumado da casa. Talvez lles apetezan unhas saborosas verduras con patacas. E para acompañalas temos gran variedade de embutidos dos mellores do país. Chef, que lle pasou á señora? Non o sei. Veña, Wilson, que non aguanto máis aquí. Que iso é bo. Que casualidade! A Axencia Corazóns Contentos. Iso é unha axencia de contactos. Non sei eu. Por que non imos ver se está todo arranxado para a noite? Vale. Oh, escoita unha cousa, por que non fastide, moza, mentre eu desvalixo o cuarto dese vello? Se cadra é porque a min o vestido non me serve. Podemos buscar un meirande? Xa, pero non habíamos dar cun papón maior que a ti. Atende, o coronel ese conta con alguén pequecho e tirando a fraco, e eu máis ben fago por dous. Fraco eu? Ai, vaya, parece que... Ai... Parece... Así que, ti entreteno canto poidas mentre eu collo os cartos e todo o que haxa de valor no cuarto dese vello chocho. Coiro Magot, fixemos la boa. Temos que volver ao hotel xa. Non sei por que me dá que estamos esquecendo algo. Genial. Deixounos tirados. E agora como facemos? Apetece che ir entregar unhas flores? Oh, sí, señora.
Así está moito mellor. Mágoa me dá non seré a moza coa que quedou, querido coronel. E agora lembre isto, coronel. A unha muller agrádalle que a escoiten, así que procure non dominar a conversa. Coiro, xa me tarda que chegue. Comida humana, comida humana. A ver que teño por aquí. Que pasa? E esa cara? Que raio é iso? É a muller da tenda. Iso dá no vexo! Pero que fai aquí? Vostede díxome que a trouxese. Dixo nada, idiota! Díxenche que coñese la comida. Ay. Non me berre, chef. Estáme dando dor de cabeza. Maggot, Fungus, levade iso da miña cociña. Xa sabía eu que esquecía algo. Xove, ninguén é perfecto. Ay! Mágoa de sopa de moscas, que rica que está. Por última vez, Selwyn, por que non imos roubar un banco? Non, veña, vai alá e bata as pestanas mentres eu collo o que teño o vello. Dis así. Engaiolante, veña, vai. Xa estamos chegando, Fungus. Estaremos. Non che gustaría pedalear a ti un pouco, Maggot? Non, estalo facendo moi ben, Fungus. Sigue chegando. E xa non che? Sabes do outro que conduza tan mal? Moi ben, imos abaixo a ver como vai a cousa pola cociña. Que pasou? Onde estou? Contra, vaya, boas noites, señora. Non me avisaron de que chegara. É un prazer coñecela. Oh. E agora contemo todo sobre vostedes. Son todo oídos. Socorro! Quedou abraiada do atractivo que son, non si? Quero sair daqui! Vaya, así que lle gusta xogar. Espere, que alá vou. A modo, que xa estou abrindo. Ai, que sitio máis bonito. Debezo por coñecelo, coronel. Hainche gustos para todo. Vou no avisar de que chegou. A súa moza acaba de chegar. Jeeves! É vostede, dama Fedora. A quen había ser? Que anda facendo no cuarto do coronel? Non estou nel. Seguramente se equivocou de número. Que dicía dunha muller? Vaya, debeuse cortar. Jeeves! Jeeves! Colgoume! Que tal? Vai todo ben, dama Fedora? Viron o coronel por algures. É que a cea vaise servir algo. ¡Socorro! ¡Axuda! E logo, quen era esa? Unha nova hóspede? Sí. ¡Volva aquí, miña Rosiña! ¡Socorro! ¡Mira, Fungus! ¡Aquel é un dos ladróns! ¡Apura, irmán! ¡Témolo que coller! Ay, non, non dou. ¡Bule, veña! ¡É vostede!
la moza, do coronel. Efectivamente. Quiero decir, efectivamente. Pues sí, eso hace verbo. ¡Quiero salir de aquí! ¡Mamá, papá! ¡Hay unos ladrones que están! ¡Ayuda! Anda buscando un cuarto para esta noche. A recepción está abajo de todo. ¡Ay, una cabeza que fala! ¡Ah! ¡Oye, no me agrada nada que me pagan buratos no jardín! ¡Ay! ¡Ay! ¡Coronel! Ay, tenemos que salir de aquí. Esta casa está embrujada, Selwyn. ¿Qué? Ah, ahí está. Me dijo que atopó a recepción. Oh, coronel, meu pobre coronel, manco un xeome malvado. Non, ou mellor dito, sí, pero non se preocupe, que me ha pasar. Non o entendo. Pensei que dixera que o coronel era un zampallón aburrido que sempre está nas berzas. Claro que o dixen, pero é o meu zampallón aburrido que sempre está nas berzas. Que noxo! Daquela, a cita do coronel puxo celosa a dama Fedora e entón cambiou de opinión sobre el. Mais ou menos iso foi o que pasou. Sabe lo que, papá? Que non entendo os maiores. Xúroche que non. Un día a los entender, Fungus. A vofé. Pero para iso aínda han ter que pasar uns centos de anos. Xa que mate. Espero que a cousa tarde moito. Oh.